Preto da medianoite producíase o fatal accidente na estrada C305 entre Boiro e a Pobra do Caramiñal, á altura da Angustia. Un turismo que circulaba pola vía non foi capaz de esquivar a vítima, que se atopaba tendida na calzada. Trátase dun home duns 50 anos. Era veciño de Escarabote, no concello de Boiro, e ao parecer adoitaba facer o traxecto a pé entre os dous municipios. Dado que tiña problemas coas drogas, a Garda Civil sospeita que puido sufrir unha indisposición que lle levou a deitarse sobre a calzada. A Garda Civil trata agora de esclarecer os feitos. Ao parecer, a vítima atopábase tirado na estrada antes de ser atropelado. Sentimos, eu cando salín o chaval xa estaba tirado no chan. Aí, así atravesado, non tenía aquí, pero dix que tiña no medio, e que yo pasaron para aquí, estaba a Guardia Civil, veu a ambulancia despois, viñeron os médicos do centro de salud, pero o chaval diz que xa estaba no chan, o que pasa que despois veu un coche e pasoulle por riba. Uns din que un coche pasoulle por riba ao home, e outros din que cando o home chegou, el xa estaba morto tirado na carretera. E non sei máis. A pesar do amplo dispositivo despregado, coa presenza da Garda Civil, a Policía Local e persoal sanitario de emerxencias, tan só se puido certificar a súa morte.